Siguiente. Escritos e solicitudes por registro no Concello. Nos últimos meses, dentro do noso grupo político, presentamos varios escritos por registro para solicitar limpeza nos camiños municipais. Registro de entrada 3515, registro de entrada 1766, entre eles. Preguntamos, procedeu a limpeza de algún dos camiños solicitados? Ten o Concello previsto fazer a limpeza? Temos previsto facer todas as limpezas que poidamos. Ahora mesmo estamos usando os tratores que contratamos xa non están funcionando, está funcionando solamente o noso, e vamos a facer, estamos facendo os máximos kilómetros de monte que poidamos, e vamos facer un repaso por todas as parroquias. Hasta diciembre temos chofer, agora o que nos ten prioridade é o monte para poder cobrar o máximo posible das axudas da Xunta, pero sí que se vai limpar, lógicamente. Son moitos kilómetros que temos un trator. Obra de agua a Couceiro. Vendo o decreto 471/2018, asunto aprobación e certificación de obra número 1, ampliación e abastecimento a Couceiro, por 2017, preguntamos, houve averías na obra? Revisouse por parte da Dirección de Obras? Por suposto que se revisou, a mí non me consta ninguna avería, o que me consta é un susto dos veciños cando probaron a presión e para sacar o aire, pois parece que facía unha fonte moi alta e aquí chamaron a algún veciño e despois unha desconexión cando se fixa a prueba na toma xeral coa derivación. Non me consta ninguna avería, está certificada e xa se pagou unha parte dela. Brigada Municipal de Incendios Forestais. Dada a situación vivida este ano na brigada, onde a falta de persoal é patente, preguntamos por que motivo non se contratou persoal para sustituir as persoas que rexeitaron o seu posto de traballo? Considera vostede a posibilidade de cambiar certos baremos na selección para evitar que pase esta mesma situación outros anos? Os requisitos de prevención de limpezas marcados a brigada daránse cumprido no prazo? Nós non facemos o baremo, por tanto, que non falla en medio rural a través do distrito, e por tanto é igual para todo o mundo. Nós facemos unha selección de acordo con eso e traballo nunha empresa. O deste ano, nós teñamos a brigada de 5 traballadores concedidos. Aos pouco tempo de iniciar, un traballador abandona e se contrata nun outro sitio, parece ser, e quedamos con 3 personas, con 4 personas que podía continuar a brigada, dado que non había ningún tipo de personal que tuvera as pruebas necesarias e non había nadie para poder chamar de todos os que se apuntaron. Por tanto, non sei. A continuación, a capataza tamén entra a traballar en outro servicio, deixa o servicio, entón non hai ninguén que teña a titulación para poder ocupar o puesto, non se ocupa. Comunicamos ao distrito que nos quedamos sin tal, entón o distrito nos di que se desfai a brigada, porque non había posibilidade de contratar xente que tuvera esas condicións para traballar no lume. Dado que había dúas personas que tiñamos contratadas hasta finales deste mes, o que decidimos é decir ao distrito que non estaban para operativos, e se o distrito non asume a nómina desas dúas personas, este mes asumiremosla nós, porque están facendo desbroce, porque evidentemente non vas romper o contrato a dúas porque as outras marcharon. E entón, hasta o 30 deste mes están desbrozando, e iso foi a razón, pero nós aí non pintamos, non hai xente, e non é nada, e iso tamén será bo que non haxa xente en cuestión de que están traballando, pero non sei se é esa a razón, pero... Non, é evitar que muitos persoas apuntan aquí e despois salgan do Concello. Evidentemente, eso é a normativa, por eso os que contratan antes son os que quedan sin xente, porque en canto aparece contrato en outro lado, traballaron aquí 15 días, despois ten un contrato inteiro en outro lado, e entón que fai a xente? Esperar para contratar, e cada vez contratamos máis tarde, xa salen tarde, entón pasou cos socorristas, pasa exatamente igual. Entón a xente que contrata antes, que pasa? Despois aparecen as playas, e aparecen 2 meses e medio e aparece máis sueldo, e non se baixa... Por esa situación, porque ao final... Inmediatamente, vai haber problemas. Nos socorristas se vedes que hai problemas desde fai tempo, e nesto, ao ritmo que van, este ano pasan moitos concellos, ou non coller a brigada, que non sei, teño moitas dudas do que nos aporta. É verdad que puntúa para outras cousas,
e iso é importante telo, pero a verdade, e tamén servicio de cara a se hai lume, se cara a lume, pero bueno, o que é o Concello, polo que desbrozan e por todo o demais, aporta de pouco, esperemos que nos paguen o desbrozado, eso sí. Subvencións nominativas. Vendo o decreto 482/2018, o otorgamento das subvencións nominativas para 2018, preguntamos: entregaron toda a documentación ás entidades e cobraron todas as entidades os adiantos? Ese tema está encaminhado, todas as entidades que presentaron toda a documentación, todas as facturas xa cobraron o 100%, creo que son 3 as que presentaron, e as demais cobraron o 50%, tal como estaba no decreto, e en canto entreguen a documentación, as facturas completas, antes de final de ano, se pagará o outro 50%.